7ª edición do Festival Arbi do Peixe. 14 chefs e restaurantes competirán no concurso de tapas, elaboradas a partir de especies emblemáticas da nosa pesca. Durante os 4 días que dura o Vigo Sea Fest, o público poderá degustar e votar pola súa tapa favorita, mentres un xurado profesional escollerá a mellor tapa do certame. Un ano máis a música viu da man de Estrella Galicia, que conseguiu convertir os xardíns de Montero Ríos nun gran escenario musical. O local pasaron artistas de diferentes estilos, dende o blues ata o son latino. O deporte tivo seu propio espazo ca xornada de básquet 3x3, o torneo nacional de waterpolo, os bautismos de vela ou a exhibición de natación sincronizada. Recoñecidos chefs de renome galego como Manuel Costiña, padriño do evento, Manu Triay ou Lucía Freitas pasaron pola cociña do Vigo Sea Fest preparando deliciosos pratos de peixe ou presentando os seus proxectos. Dar a nota ao humor da man de Tito Robert, os que tiveron o papel protagonista foron os nenos, que as actividades organizadas tanto por Fundamar, con talleres e show cooking, como polos xogos populares que nos trouxeron a Madana. Vigo Sea Fest, sabores, música e tradición.